Preséntase para empezar con un formato normal, con 18 equipos, unha liga regular normal, que viñamos do ano pasado dun formato de competición bastante diferente a outros anos, e bueno, coa expectativa de facer unha boa temporada e de salvar a categoría ao final, polo mes de maio, que é o objetivo claro que temos. O ano pasado ao final foi bonito porque acabamos ascendendo, pero non había margen de error, cada partido era unha final, bueno, era unha competición moi corta que ao mellor se tiñas 2 semanas malas, pois podías quedar sin poder cumprir o objetivo. Este ano, pois, con unha liga regular, pois dache máis margen para traballar e ir pulindo cousas no caso de que non salen ben, e se salen ben e tamén empezas con unha moi boa racha, pois depois podes estar tranquilo o resto da competición. Algo que o ano pasado, ao ser todo tan corto, non tiñas margen nin de unha cousa nin de outra. Desde o meu punto de vista é unha categoría que xa se acerca moito a unha competición semiprofesional, no sentido de que todos os equipos están xa moi ben entrenados, todos os equipos teñen moitas variantes, cada partido prepárase a conciencia, entonces eu creo que é o cambio máis importante que eu note con respecto á Liga Gallega. Na Liga Gallega tamén os equipos están ben preparados, pero bueno, normalmente todos os equipos teñen un plan que se vai respetando e é difícil que se modifiquen. En Liga Nacional pois hai equipos que se adaptan moito ao rival, ás circunstancias, despois hai moito filial, co cual eso tamén, dependendo dos xogadores que estén ou non, pois tamén se cambia un pouco os rivales, e bueno, para mí é un pouco como categoría é máis exigente que a categoría anterior, que a Liga Gallega, vamos, bastante máis exigente. A categoría juvenil ten a suerte para mí, non, como entrenador tamén, que cada temporada cambian os equipos, porque, por exemplo, nós que nos acabaron 6 ou 7 chavales que pasan a senior, a todo o mundo lle pasa o mismo, entonces os filiales tamén son todos xente de primeiro ano, pero tamén cambian dun ano para outro casi todo o equipo, entonces a nivel de equipos, a día de hoxe non estamos ainda moi informados de que potencial ten cada equipo. Ora sí, eu sei que hai campos moi complicados de sempre, Porriño, Villalba, despois cando vas a Vigo ou cando vas a Begondo, pois tamén sabes que é moi complicado, Valmiñor, Redondela, ganar en Choco é moi complicadísimo, bueno, así de campos é un pouco os primeiros que me chaman a atención, incluso a Londras tamén, o campo da Londras ali tamén é difícil puntuar, e bueno, é unha liga que en general os equipos que xogan de local suelense facer fuertes na casa, é complicado casi ir a calquera campo, non se sabría dicir un campo fácil para ir e ganar fácil ou cómodo, ou que sea un partido cómodo, non creo que haxa moitos. Ojalá me equivoque e teñamos partidos cómodos, pero me dá a miña sensación de que en todos os lados vamos a ter que pelear moito para sacar algo. Igual os que veñan aquí a Carballo espero que lles coste moito traballo sacar puntos, non? Ao final, todo o mundo na casa se ten que facer fuerte para conseguir os seus objetivos. Con un dos filiales, que é Lugo, que bueno, é un equipo que está formado íntegramente ou casi íntegramente por chavales de primeiro ano, pero bueno, lógicamente é un equipo profesional, entonces ten chavales dun nivel técnico moi bo, moi alto, e bueno, é un equipo que con balón é difícil quitarlle o balón, porque sabes que en principio o normal é que te dominen, e bueno, intentaremos que ese dominio non se traduza en ocasións, e nós tamén intentar facer o noso partido para traer os 3 puntos, que é o objetivo. Son un equipo moi técnico, con chavales que na fase ofensiva con balón son un equipo top dentro da categoría, e iso é a súa principal virtude. Despois, lógicamente, tamén terá defectos que nós intentaremos buscarlos para sacar os 3 puntos dali, non? Pero se teño que definir o Lugo con algo que me gusta deles, aparte sempre que xogo contra eles ou os vexo, é que con balón son un equipo moi ben organizado e con moita calidad técnica dos xogadores. Condiciona no sentido de que tens que preparar a semana un pouco diferente a que se empezaras na casa contra outro equipo, pero a nivel de competición non condiciona nada, sabemos que temos que ir a todos os campos e que teñen que vir todos os equipos aquí. O orden de factores neste caso non altera o produto, ao final temos que sacar os puntos necesarios para salvar a categoría, da igual onde, como e con quen, entonces pois non me altera nada que teñamos que ir a Lugo o primeiro partido. Creo que chegamos nun bon momento físico e anímico tamén, porque creo que estamos tendo ao final da pretemporada unhas moi boas sensacións,
e o único que lle pido é que compitamos, ir aos sitios e competir o mellor posible para intentar ter os 3 puntos, é o único que lle podo pedir. O resto xa é un traballo de cuerpo técnico, de Arse puñelos ben físicamente, de eu puñelos ben tácticamente, de Marcos meternos unha man e decir o que teñen que facer, pero despois eles teñen que no campo, pois eso, competir e dar o máximo 100% e nada máis, non lles pido nada máis. Pois a pretemporada empezámola con moitos chavales que queríamos ver de primeiro ano, que ano pasado estuveron no KDTA, os que estuveron no Juvenil B, que subiron tamén, e quería ver varios rapaces, entonces empezamos con moita xente, pouco a pouco fomos quedándonos co grueso da plantilla, agora mesmo somos 20, e bueno, pois eso, fomos de un pouquiño, eu creo que de menos a máis, depois tamén polo medio nos tocou algo o COVID, que tuvemos moita xente que non podía vir, e bueno, realmente estuvemos buscando un pouco a forma de afrontar a competición, porque respecto ao ano pasado houve moitos cambios, por chavales que acabaron a etapa e por algún que se foi a División de Honor, entón pues, estuvemos nas primeiras semanas intentando ver o que tiñamos e como podíamos afrontar a competición, e a partir de que saliu o calendario, pois xa traballar xa o que iba a ser o noso modelo de xogo máis xa preciso, os xogadores que ao final van a quedar na primeira, o sea, no juvenil A, o 85% das sesións de entrenamiento. Ao principio afecta porque ao final son xogadores importantes, tanto os que acabaron como os que se foron, pero eu penso que a día de hoxe xa non estamos pensando neso, nin nos afecta absolutamente nada. Quer decir, eran xogadores importantes, pero os xogadores que viñeron tamén o van a ser, tamén o están sendo, e os xogadores que se quedaron, por exemplo, metendo un vistazo ao último partido onde ascendemos, que faltaba Pedro porque era baixa por tema da enfermedade, pero aquí siguen 6 xogadores que estaban nese 11 inicial, entonces cando che sigue máis do 50% da plantilla do ano anterior, creo que son uns cambios normales, non nos deberían afectar en exceso. Equilibrado e competitivo. O sea, para min é unha plantilla equilibrada e competitiva, de feito, os dous últimos amistosos xogamos aquí co Depor o sábado e o lunes co Laracha, xogaron 70 minutos uns contra o Depor e outros 70 os que faltaban contra a Laracha, tamén coa axuda de Adrián e Ricky que viñeron do B, e o rendimento foi moi parecido. Entonces, para min o que define a plantilla é iso, que calquera pode xogar, e iso para un entrenador é moi bo porque che dá moitas alternativas. Entonces, para min é iso, que é unha plantilla moi competitiva e moi equilibrada. Desde o primeiro día hasta hoxe que temos que ter claro que para ser fuertes e para conseguir o objetivo temos que defender ben e deixar a portería a cero ou que nos metan os menos goles posibles, non? Porque empezamos a pretemporada con un fútbol moi agradable de ver, pero con moitos goles nas dúas porterías, e bueno, agora estamos axustando eso para intentar rebaixar o número de goles porque o nivel de competición exige ter a nosa portería non encaixar tanto, porque vai haber moitos partidos onde vai ser difícil nos marcar, a pesar de que arriba temos moita dinamita, pero non nos vai a chegar partidos de, por exemplo, o ano pasado sabíamos que se salíamos ao ring a boxear éramos mellores que a maioría dos equipos, pero este ano a categoría cambia e xa non non somos tan superiores, entonces temos o que quitamos en claro foi de que había que poñerse as pilas, sobre todo a nivel defensivo, para chegar ao partido de sábado nas mellores condicións posibles como así facemos. De futuro sí, pero de presente tamén, o sea, eu cos chavales de primeiro ano nunca tuve na miña corta carreira como entrenador nunca me asustou a edad dos chavales, hai chavales que de primeiro ano que teño que poden xogar perfectamente, algún non vai a xogar, algún dos que está no B non vai a xogar comigo porque xa teño outro de terceiro ano na súa posición, pero que podería estar tamén. O sea, é un equipo do futuro? Sí, pero de presente tamén, o sea, non é unha excusa que sea un equipo do futuro e este ano non competir, este ano temos que competir e oye, se vamos a salvar a categoría, lógicamente, e despois po ano que ven, se siguen todos, habrá mellor equipo porque se terá un ano máis. Pero non me sinto cómodo coa definición de equipo de futuro porque sábado é o presente, temos un partido que hai que ganar. Entonces, bueno, os chavales que están aquí de primeiro e segundo ano é porque están capacitados para a categoría e non hai, nese sentido, non o vexo como un equipo de futuro. Creo que nos encontramos na mellor semana de pretemporada, coas mellores sensacións, coas cousas claras e co
todos temos claro o que hai que facer para o sábado quitar os 3 puntos de Lugo. Despois outra cousa é que nos salan as cousas, pero creo que a pregunta de como chegamos a este momento da pretemporada, creo que estamos no mellor momento da pretemporada. Pois non descender, salvarnos, creo que é o objetivo máis acorde, despois dun ascenso xa de por sí é unha categoría máis, o objetivo é permanecer para despois consolidarse en un futuro máis a medio e largo plazo, pois ao mellor algún ano cunha boa generación poder pelear por subir a División de Honor, pero